Atópome no Areal, en Berres, xustamente na tarde víspera de esa tormenta perfecta que se di chega a Galicia mañá. E tópome aquí, posto que a auga do río Ulla, xa lles amosamos en días pasados outra zona, concretamente a zona de Couso, tamén aquí fixo non estragos, pero sí fixo das súas. Entre outras cousas, levouse prácticamente toda a area que se atopa no Areal de Berres e incluso chegou ata onde me topo eu. Neste mesmo momento temos a demostración aquí diante de min un fento que quedou, como ven vostedes, pois así, desta maneira logo de que a auga chegase ata esta altura. Mantéñense, afortunadamente, eso sí, as construcións que están a miñas costas e ao mesmo tempo tamén se mantén no que en definitiva é a zona de recreo de aquí do Areal de Berres na súa estructura primixenia, pero con danos e con algunhas que outras cousas, repito, a da area, pero tamén outros arranxos que se terán que facer. E todo isto nun día previo a unha tormenta, esta sí, distinta, que se di que é perfecta, unha tormenta que fala de ventos huracanados, que fala de choivas e que fala, en definitiva, de tomar precaucións. Galicia estará en alerta vermella entre o sábado pola tarde e a madrugada do domingo por un novo temporal que deixará fortes ventos que poden superar os 150 km por hora en algúns puntos da comunidade. O director xeral de Emerxencias e Interior, Santiago Villanueva, explicou que a Axencia Estatal de Meteoroloxía declaraba alerta vermella para esta fin de semana e, xunto con Meteo Galicia, coincidía na gravidade do fenómeno. Segundo as prediccións meteorolóxicas que se expuxeron, o fenómeno adverso comezará previsiblemente entre as 12 e as 3 da tarde do sábado, entrando polo sur das provincias de Pontevedra e de Ourense, e deixará Galicia entre a 1 e as 3 da mañá xa da madrugada do domingo pola Mariña lucense. A previsión é de que esta borrasca ou cicloxénesis explosiva que se chama, que se formou fai poucas horas, pase moi preto de Galicia e o núcleo da mesma, dependendo da execución do modelo, unhas veces pasa por arriba e outras xusto polo lado da comunidade.